Boas, son Sofía Naseiro e isto é Kinocube Cinema, a vosa fiestra cara as luces e as sombras do cinema. Benvidas e benvidos á nosa humilde morada. Poñédevos cómodos, baixade a garda. Unha vez máis, Iria Frine Rivera e unha servidora seremos as vosas anfitrioas a través das tebras do cinema gótico. Se aínda non vistes a primeira parte, volvedes sobre os vosos pasos. E se credes que estades listos para o que ven, cruzade o limiar. Agardámosvos ao outro lado. Este é un tema moi interesante porque ten que ver moito ca sociedade que viña dos anos 50. É unha sociedade da posguerra, moi conservadora, segregación racial, misoxinia. Bueno, Europa, prácticamente o cinema que ten está bastante complicado porque naturalmente a Segunda Guerra Mundial tamén fixo o seu, pero aparecen pequenos milagros como por exemplo o Jean Cocteau con A Bela e a Bestia nos anos 40. Non é terror gótico como tal, pero sí que recolle moito da linguaxe que viña de atrás, que lle dá unha nova volta porque ademais conta con, por exemplo, Christian Berard, que é quen fai toda a escenografía, conta ademais cun vestuario absolutamente excelente, recolle moito imaginario visual, dos contos de fadas. O que sucede que nos anos 50, bueno, incluso a fantasía se ven un pouco abaixo, por así dicilo, e o que suceden son comedias, policíaco, musicais tamén. Finas dos anos 50, unha mostra de que tamén estaban cambiando a sociedade daquela e a aparición de Maila Nurmi como vampira. Dicir, vampira vai coller cousas da familia Adams, vai coller cousas de Morticia Adams, por suposto, sobre todo ese traxe que ten ela, non? Pero tamén vai coller cousas de Nosferatu con esas uñas que tiña ela, colleu caracterización da Raíña Malvada de Blancaneves con esas cellas que tiña ela e tal, por exemplo, non? E ela que presentaba ese os filmes, non, que eran de medianoite, non, pois ela aparecía con por ese pasillo e tal, que realmente era toda unha recreación deses efectos de, por exemplo, de Drácula de 1131, con todos os interiores aí moi oscuros, con esa iluminación tal, e ela viña andando pouquiño a pouco, se poñía en primeira e petaba ese berro, non, que casi te estupa os oídos cada vez que escoitas, non? Pero era moi xoguetona, era moi lúdica realmente. É dicir, ela tivo moitísimo éxito porque era como unha vía de escape, non, dese conservadurismo que había na sociedade. O certo é que as mulleres empezaban a ter pois un espacio, é dicir, unha parte activa, non? Unha parte activa, sí, máis que porque unha era, víctima. con todos os meus respetos, pero Fay Wright, a maior parte do filme, o 80% son berros, é dicir, non ten un diálogo. Ela é unha magnífica actriz. Para facer un personaxe como que ela fixo, tiña que ter moito talento realmente para deixarse levar e facer todo iso, non? E, bueno, hai fotografías maravillosas que aparece vampira, non? Incluso con nenas pequenas mirando así para ela, en plan, eres o meu soño, o sea, literalmente, é maravilloso. Incluso as nais dicindo, acércate. O que pasou foi que, bueno, que os homes particularmente se cruzaban os cables, entón, bueno, ela empezou a ver que a cousa non iba demasiado ben, moito acoso, e claro, chegou un momento no que os estudios pasaron de todo olímpicamente, incluso televisión, e ela non se podía facer cargo de pagar seguridade, e, bueno, ela rematou co personaxe, pero non porque ela non lle gustara, senón porque todo o que había ao redor era bastante tóxico, por así dicilo. Aparece o director en Europa que tiña que aparecer, que é Mario Bava, A Máscara do Demo, e lo que fai é unha grandísima ponte desde Italia con todo o que era a cinematografía europea de terror e de tal. Porque na Máscara do Demo temos un uso do blanco e negro extremadamente creativo. Planos. Temos cada plano maravilloso. Temos a protagonista principal, Bárbara Steele. Outro personaxe femenino que por fin empeza a ter outro tipo de caracterización. Temos ambientación, temos caracterización, temos cultura popular, temos cementerios, mortos vivintes, tumbas, unha meiga, que hoxe nos parece o pan do noso de cada día, claro, pero que no seu momento, a ver, ademais a Máscara do Demo ten, ou sexa, para ser obra dun debutante, por así decilo, está feita cunha maestría absoluta. Quero dicir, a montaxe, o ritmo. Nos finais dos anos 50 vai aparecer a Hammer. Mr. Harker, I'm glad that you've arrived safely. Count Dracula. I am Dracula, and I welcome you to my house. A Hammer realmente nacera nos anos 30. Era unha empresa moi pequena, fixera filmes nos anos 30 como Sweeney Todd,
E a finais dos anos 50 comeza a haber tamén outro cambio de novo dentro da sociedade, se empeza de novo a recoller todo eso que sucedera anteriormente na tradición cinematográfica europea, de recoller outra vez a Frankenstein, recoller a momia, a Drácula, posiblemente Drácula sexa a película máis famosa de toda a Hammer a nivel, temos aí a Peter Cushing, naturalmente a directores máis que consagrados. A Hammer vai ser moi importante por dous motivos. O primeiro deles era de, como sucedera en Alemania nos anos 20, conseguir o máximo efecto co mínimo, é dicir, este precisamente unha das acusacións que máis se lle fai ao cine de terror, é dicir, que un cine profundamente físico, moi efectista, cunhas temáticas ou ben moi estereotipadas ou ben de tramas moi febles, esa é a acusación que se lle fai ao cine de terror. Entón, que pasa? Que, bueno, a Hammer aí, sin embargo, mantén un pouco a liña de dicir, recursos humildes, sí, pero eso non significa que a fagamos mal. Colle a vos actores como é Peter Cushing, como é Christopher Lee, bendito sea, de acordo. Colle boas caracterizacións, colle un bo sentido cromático. Por exemplo, un filme como o Candos Baskerville, que é da Hammer, pois emprega efectos escénicos moi bons de interiores, como, por exemplo, xogar luces, sombras, é moi caraballesco en ese sentido, non? Vermellos, verdes, grises, é dicir, hai unha gama cromática moi propia da Hammer, de acordo? Emprega moito obxetos físicos, mobiliario, para conseguir efectos de brillos, coa iluminación e cas texturas. E iso polo medio, reunido con todos os actores, entón, en ese sentido, lograban facer filmes dunha calidade bastante decente, tendo en conta que era Hammer, estamos en Gran Bretaña. Do que lle pasou a Hammer, lle pasou a Universal anteriormente nos anos 30, que en vista do éxito que vai ter ese tipo de filmes, bueno, con todos os cambios sociais que está sucedendo, o cine de terror e de fantasía vai a florecer nos anos 60 e 70, vai haber de todo, vai haber cousas boas e non cousas tan boas, sobre todo... Exploitation. Exactamente. Xa falamos moito na canle pero dese tipo de pero o que sucede, tendencias. Sí, sobre todo unha explotación das figuras femeninas. Se recuperan series, por exemplo, a familia Addams apareceu nos anos 60, viñan recollendo que era Vampira e todos os cómics de Charles Addams por detrás, un pouco en paralelo tamén a familia Munster, que tamén aparece daquela, hai unha recuperación dos monstruos clásicos, Lily, que é a vampiresa, aparece Drácula, que é o avó, aparece Frankenstein, aparece o neno, que é o homelobo, o toque de atención das cousas absurdas que hai nesa vida tan correcta, tan convencional, que como se sucede, resposta a sí, ese conservadurismo dos anos sí, 50, sí, esa... e que xa aparece pois un pouco ese carácter pois de contrapunto ou de contracultura que forma parte, realmente forma parte do romanticismo negro, ten moito de contracultura, pero digamos que eles o fan a nivel televisivo. Creo que somente duraron 2 temporadas, tanto os Masters como a familia Addams, pero crearon tendencia. A música é outro elemento de contracultura moi importante nos anos 60, xa no sentido de que finais dos 60, comezos dos 70 aparecen Black Sabbath, con toda a temática que eles teñen, e o tipo de música e o tipo de efectos e de todo, non? Nos 80 xa tamén é outra época, é dicir, a época de Ronald Reagan, a época de Margaret Thatcher, e iso que significa? Bueno, significa que realmente o cine vai cambiar por completo, é dicir, unha sociedade xa máis dirixida ao consumo, xa máis dirixida... Volve un pouco a esa tendencia dos anos 50 do conservadurismo... Sí, do consumo rápido... Sí, fundamental. É dicir, que tipo de cine é o que triunfa? Pois o cine para toda a familia, está triunfando o cine comercial, pero o cine de... Non, o cine comercial, o cine de acción, o cine de aventura, tamén. Se ve incluso na paleta cromática, todos son cores moito máis dulces, son todos máis alegres, máis vitalistas. Cando todo parecía perdido para o cinema gótico, agromou unha semente que se tornaría rosa con espiñas, tan bela como incisiva ao longo da década dos anos 90. E unha das figuras claves nesta nova tendencia foi a dun inadaptado, un individuo decepcionado coa colorida normalidade que ofrecía o mainstream. Tim Burton. Eu creo que aquí a figura que fai o gran cambio para introducir unha estética gótica a nivel mainstream é Tim Burton, é dicir, el fixera Beetlejuice, creo que fora no 88, 89, agora mesmo non estou moi segura, pero foran esas datas. E que sucede? Bueno, sucede que, como
pasa nos primeiros anos, non? De cada década, sempre os comezos de todos, pois sempre aparecen cousas interesantes. Apareceu a comezos do século XIX Frankenstein con Mary Shelley, toda a arte que viña detrás con Flushley Blake. A comezos do século XX, pois toda esa amalgama de estilos de arte, todo. Sí. Apareceu a comezos dos anos 20 todo o cine de terror e de fantasía en Alemania, Centro Europa, Nosferatu. Sucedeu igualmente nos anos 30, cando foi do grado 29, Drácula, Frankenstein e todas as franquicias que viñen en subseguinte, e sucede nos anos 60, pois, con todo o que falamos, Familia Adams, A Máscara do Demo, todo isto. Os 90, pois, non van a ser moi diferentes. Por qué? Porque sucede que é unha época de crise, é dicir, a finais dos 80, comezos dos 90, Guerra do Golfo, crise económica, e xurde aí, pois, un tipo de cinematografía gótica que ademais se vai facer moi popular e que vai quedar para a xeración de nenas e nenos que van a ver todo iso. É dicir, Robert Eggers, no seu momento, está vendo todo ese cine. E que cine é? Pois aparece a Familia Adams, con Angelica Houston, bendita sea, aparece a Familia Adams, A Tradición Continúa, aparece incluso A Bela e a Bestia de Disney, aparece incluso Sleepy Hollow, que é dirixida por Tim Burton, o seu produtor Coppola, que no 92, el, ao fin e al cabo, fai o Drácula de Bram Stoker, aparece Entrevista co vampiro. Entón, bueno, son uns primeiros anos que van a marcar moito unha renovación do xénero gótico e do sobrenatural, que, bueno, ten esa raíz literaria, ten esa raíz artística, porque ademais Coppola vai coller todo o que é o orixen do cine dentro do comezo, é dicir, moito do que aparece na película é unha recreación de cousas de Fausto, do Nosferatu de Murnau, do cine de Méliès, da Hammer, de estilos artísticos de finais do século XIX, comezos do XX. O que sucede que a finais da década dos 90, bueno, pois, eso se vai matizando, e entón, bueno, aparecen filmes como Prácticamente Maxia, que non é terreo de ninguén, e, en cambio, florecen outro tipo de xéneros, poño de Peplum, Gladiator, e aparece, sobre todo, o xénero fantástico con O Señor dos Anéis e Harry Potter. Que, bueno, eses son anos nos cales o terror gótico, por así decirlo, pois, está feble, e únicamente creo que fai uns 4 anos empeza a recuperarse realmente, é dicir, a partir de 2021 empeza a florecer o terror gótico de novo, aparecen de novo personaxes como Mércores, que xa se converte nunha icona popular, e sobre todo, dende o ano pasado a este, o que realmente prevalece é un cine de terror gótico con raíz etnográfica. Digo etnográfica porque, a ver, o ano pasado, cando Robert Eggers estrenou Nosferatu, que non deixa de ser un remake do Nosferatu de Murnau, que ademais estrenou o 25 de decembro do ano pasado, el mismo recoñeceu que moita da caracterización el a recolleu a base de traballar con etnógrafos, con filólogos, recuperou moitas cousas da caracterización da Hammer, cousas de Coppola, tamén igualmente el colleu do Nosferatu de Herzog, e tamén incluso de filmes como Posesión de 1981. É un punto de partida interesante para o cine de agora, que está facendo de terror gótico, porque agora ademais é que volvemos a ter aos dous xemelgos, volvemos a ter a Drácula, que neste caso de Luc Besson, que colle moito do de Coppola, de acordo, incluso de Tim Burton, de feito incluso o compositor da música, que é Daniel Fanger, do de Tim Burton. E logo, por outra parte, temos a Guillermo del Toro, que fixera Crimson Peak, que non deixa de ser unha absoluta glorificación da estética victoriana, neogótica, nas cores, na ambientación. Os personaxes femeninos, sin embargo, teñen moita máis presencia, teñen moita máis personalidade. Se está volvendo outra vez eses valores que formaban parte do terror gótico, é dicir, a ambientación, a atmósfera, a caracterización, a paisaxe, a natureza, é dicir, o terror gótico agora comeza a ter exteriores. Anteriormente era todo cine de estudio. Nese sentido, creo que ten moitísimo de creatividade. Incluso hoxe en día, todo o mundo di, por que outro Drácula, por que outro Frankenstein? Porque sempre hai que facelos. Non, porque teñen unha vena de creatividade que sempre permite explorar a condición humana. Este tipo de obras, máis alá das cores luminosas, alegres, optimistas, bonitas, que sí, que teñen que existir porque somos luz, pero tamén somos sombras. E en ese sentido, agora realmente se está vendo que por fin se pode facer un gótico á altura e ademais podemos facelo todos, así que benvidos sexa. E que hai de nós? Podemos falar dun gótico galego? Ten sentido cultivar un xénero que a priori relacionamos con outros lugares, outras ruínas, outras paisaxes? Pois sí, máis do que pensades. No mesmo se podría situar aquí, é dicir, aquí hai un tipo de terror
gótico na tradición galega, que de feito enraiza moito cos valores que está vendo agora mesmo, é dicir, totalmente contemporáneo en ese sentido, é dicir, un Roma Santa, por exemplo, que xa se fixo fai tempo, non? Pero Roma Santa non deixaba de vir da tradición literaria, é dicir, Vicente Risco fora quen estudiara a Roma Santa, e fixera estudios sobre él, pero incluso vamos, a nivel literario, por exemplo, O lobo da xente non deixa de ser unha historia dunha licántropa. Cando se ve, por exemplo, a biblioteca de Manuel Murguía, con todas as publicacións que había no seu momento, se ve que, por exemplo, Galicia estaba máis cerca, por exemplo, de Suiza, a nivel de ambientación, a nivel de atmósfera. Entón, en ese sentido, creo que temos un auténtico filón, no sentido, non tanto de filón de agora de explotar algo, senón que temos unha tradición que ven por detrás. E precisamente os valores que agora predominan a nivel cinematográfico son os mesmos que predominaban na época de Vicente Risco, de Camilo, de Castelao, etc. etc. É dicir, eu xa te digo, me imagino a todos eles no cinema vendo aquelo ali tal. Vendo na Xerato 2025, Castelao, Risco, totalmente, Murguía. eu estou imaginando ali cas palomitas, ali mirando tal. Nós temos un imaginario, temos unha tradición, temos moitísimo material a nivel de cultura popular para recoller. Estámoslo vendo neste último período de 4 anos que diste que florece un pouquiño o gótico, psicolóxico en películas como O corpo aberto, pois eu creo que desde aquí podemos aproveitar a facer un chamamento para as cineastas galegas de que está aquí todo, podedes tirar del. Aproveitade. En realidade creo que todos os personaxes encarnan a unha súa personalidade, que é a persoa que realmente non estou falando dun adaptado ou estou falando dunha persoa rara ou diferente. Sinxelamente é cando unha persoa é como é. Non se lle entende ou non se lle comprende ou máis ben son os demais os que o consideran un bicho raro. Non porque a persoa sexa un bicho raro. De aí que no terror gótico, me dá igual se estamos falando dende o comezo, pasando polos 90 ou que sexa, a xente sigue sentíndose vínculo con eses monstruos que realmente visto non o son tanto. En moitos casos este cine o que está representando é como sair adiante con todas esas angustias, inquietudes, pánicos, medos, inconscientes, que era o que lle pasaba na época victoriana, había tanta represión na sexualidade, na muller, no protocolo social e tal, que a xente acababa sendo auténticos monstruos porque de tanto reprimir acabas converténdote nunha especie de... Dr. Jekyll e Mr. Hyde. No, acabas converténdote nunha especie de ola a presión que está aí todo o rato e ata que finalmente estoupa todo. E sí, Dr. Jekyll e Mr. Hyde, se ven cousas realmente fabulosas, hai que dicilo todo, cousas que además son moi auténticas, e que en certa maneira nos reconcilias con nos, o sea, nos reconcilian co mundo e nos reconcilian con nos mesmos. Moitas grazas de corazón a Iria Friner Rivera por ser luz e guía a través deste percorrido polo cinema gótico. Volveremos a vernos as caras nesta vida ou na próxima. Vaya, é un decir, estás convidada a vir de viva cantas veces que irás a esta canle. E vos, cales son os vosos monstruos favoritos? Que filmes góticos nos recomendades? Leovos nos comentarios. Na mentres, se vos gusta o cinema tanto como a nós, suscribídevos e non perdades nada. Até o vindeiro episodio. Que parte non se grabou exactamente? Os 90. Mierda! Estamos tomando aquí o sangue dos nosos inimigos, que ahora mismo son os problemas técnicos. Dios. Ala. Seguro que é unha que funciona.